Foi o mes de marzo, abril e maio. As perdas que tivemos cada mes, podemos dicir que nestes 3 meses cerradas foron de máis ou menos 7.500 euros. Iso é máis ou menos as perdas. Mais ben máis que menos, pero bueno, así polo redondo. Mais ben máis que menos, pero bueno, ahora o banco xa nos dixo que nos concede o préstamo ICO e podemos solucionar esas cousiñas que xa nos quedaron a deber estes 3 meses. Como o ves? Negro. O da Estrella, os produtos higienizantes, o alcohol e o papel... Este é un gasto que antes non tiñamos, claro. hidroalcohólico e todo. Do leitiño para o café, refrescos e cosas varias. O da luz e da auga non, porque como non o pagamos, non nos chegaron os cartos, non trouxen a factura xa. Xa queda para o crédito. Bueno, pois mira, vou tomando nota desto e vemos xa como solucionamos a partir deste mes. E ao final, o tema da escola, já estás acabado o traballo? Ben, as nenas? Fixen máis divisións nun mes que en todo o curso que eu fixen na miña vida. Bueno, ahora anche dar o segundo título de primaria, xa o ves? Claro, ahora xa teño eso. Bueno, pois contaremos con isto, remontamos o negocio, compensarános seguir ou ti como o ves? Seguir, de cousas piores xa se saliron, non? Teremos que pagar o crédito. Sí, tamén é verdad. Non sei como imos salir desta, Carmiña. Tranquila, carallo, habemos salir. Ao mellor non por onde queremos, pero salir habemos de salir. Aunque sea que estés por dentro. Xa verás. De momento non se cierra. Pois bene, vamos a por outra etapa logo. Venga, va.